Hoxe en Carballiño de Cerca, co Centro Comercial Aberto, visitamos a tapería e pulpería Plaza. Veñan connosco a visitalo. Pois aquí estamos no interior da tapería e pulpería Plaza co xerente deste establecemento, con Santi. Moitas grazas por abrirnos as portas. Gracias a vos. A verdade é que estamos nun lugar no que podemos tomarnos desde un café ata salir ben comidos, cas mellores tapas, os mellores produtos. Home, como non. Aquí temos de todo, desde pulpo, que é a especialidade, carne ao caldeiro e pois o típico, tapas e todo. O sea, para salir como ten que ser. Ademais nun punto emblemático, non? Ao lado do Concello, Plaza Maior, e con unha terraza increíble. Mellor imposible, mellor imposible. E con mellor equipo. Canta xente está traballando nestes intres contigo? Pois ahora mesmo somos 5, en temporada de verao pois fomos 6, 7, dependendo, se unha demanda. Que podemos atoparnos nesta tapería pulpería, inda que, bueno, que a pregunta, en fin, xa nos facemos unha idea, pero cales son as especialidades dos produtos? Aquí pulpo e carne ao caldeiro. E máis despois tradicional. temos de todo, desde menú do día pola semana, cocido, de todo. Por encarga faise absolutamente de todo. Canto tempo levades traballando? 8 meses, 8 meses, pero sin parar. sin parar, gracias a Dios, sin parar. Abrides todos os días da semana? Todos os días do ano, desde as 7:30 da mañá hasta peche. hasta peche. E aparte tedes clientela de todo tipo, non? E de todas as edades. Sí, de todas as edades. Desde o café hasta a comida, hasta as últimas copas da noite, de todo. Nestos intres estamos nunha etapa moi especial, non? Supoño que traballaredes tamén todo o que ten que ver ceas de Nadal, comidas de Nadal, ceas de empresa. Xa temos moitas encargas, gracias a Dios, para Navidades, cenas de empresa, familias e todo. E bueno, ainda quedan sitios, o que queira vir está invitado, todo. Temos ademais o local pois máis que ben colocadiño, non? Conseguides que resulte moi familiar. Tamén o tipo de produtos que ofrecedes é moi tradicional. Sí. Intentamos que centrarnos no que é o produto estrella do pueblo, que é o pulpo, e despois pois o típico todo. Carnes, o que nos pidan. Hai postres tamén? Sí, postres, sobre todo caseiros, Temos 5 ou 6 postres caseiros moi ricos. Despois sempre hai algún que se trae, pero bueno, o que máis sale é o da casa. Levades pois pouquiño tempo abertos no Carballiño e tamén sodes o irmán pequeno do Centro Comercial Aberto, non? Sodes un dos últimos establecementos da vila que se uniu a esta gran familia. Sí, fará unha semana, propuxéronolo e bueno, pois unímonos, porque iso creo que está ben para todos, todo o que sea unha unión entre hosteleiros, comerciantes e todos, imagino que será bo para todos, non? Ademais, o feito do cooperativismo, non, de estar formando parte dun grupo no cal se realizan distintas actividades, todos centrados non na hostelería, no comercio e demais, sempre positivo para a vila e tamén para os propios comerciantes. Sí, claro, eu creo que o que sea unión é bo para todos. Entonces, pois, alá fomos. Teño que volver a preguntarte unha cousa. Falas, contarnos que tedes o produto estrela daqui, que é o pulpo.
Cal é o truco para que vos salga todo tan rico? O pulpo e o demais? Hai que facelo con cariño. E bueno, que o produto sea bo e nada máis. Non ten... Con que sea bo e nada máis. Entonces falamos de calidade, de tradición e tamén de precios acordes á situación económica que estamos vivindo. Sí, por desgracia o pulpo subiu bastante, entonces pues, nós temos que adaptar tamén o precio. Con esta crisis pues, é un produto hoxe en día é un lujo, ¿no? Por decirlo de alguna maneira, entonces pois hai que intentar axustalo para todos, para nós, para o cliente e bueno, eso o pulpo nunca pasa de moda. E aquí estamos, a ofrecelo e nada máis. Facedes unha aposta arriscada, sobre todo nos momentos nos que estamos a vivir, non? No sector económico, tamén no sector hosteleiro, pero vaivos de maravilla, Home, sempre pode ir mellor, pero bueno, non hai queixa. Pos tempos que estamos non hai queixa. Pouco a pouco. Pouquiño a pouco, pasiño a pasiño. Pasiño, sí señor. O que teño moi claro é que cada día aumenta o número de clientes e conseguides algo que é moi difícil. Que iso aumente, pero por o vos servizo, non? Funciona moito boca a boca. Sí, eso sí é verdad. A parte agora empezamos tamén con menú do día e a verdade é que está tendo unha aceptación moi grande. Intentamos facelo o mellor posible sin repetir platos e a xente o que ven repite. Que o que máis piden? Pulpo, o día do cocido é os miércoles, tamén hai moita xente. E pois pouco a pouco Van coñecendo os pratos novos e repite, o que ven repite sempre, será por algo. o mellor de todo é que podemos achegarnos pois as horas de comida, cena e tal, e incluso de tapeo, e sempre vamos a topar algo que levarnos a boca. Sempre, sempre, a todas horas, a mañá e a noite, todos os días. Pois que che parece, Santi, se facemos unha pequena visita a este establecemento e o coñecemos un pouco máis polo miúdo? Adiante. Gracias.